A ameixa rubia mantivose a unha media de 9 euros ata a apertura do libre marisqueo. Aínda agora segue a cadar moi boa cotización. Mesma situación na navalla e no longueirón, con prezos á alza. Os precios mastueros bastante ben. A ameixa sorprendeu-nos este ano, a ameixa rubia sobre todo, sorprendeu-nos este ano porque non baixou de precio hasta a hora que abriu o libre marisqueo, que estaba tendo un precio unha media de 9 euros e de 8 euros, que é un moi bo precio para a temporada esta que pasou. Agora abrir o libre marisqueo baixou un pouquiño, agora está sobre os 6 e pico, e agora estamos pendientes dentro de pouco de abrir a campaña da playa na Babosa e a ver como está a cousa. Por outro lado, que a navalla tamén mantuvo un precio bastante bo, xa vimos tamén cara ao verán ou ao final de verán, cando foi de tanto nas concesións como no libre marisqueo, que se aguantou tanto a navalla como o longueirón. Estamos falando ao mellor é un precio de 10 euros, 12 euros, para a navalla mantendo ese precio é bastante bo, e o longueirón 1 euro e pico ou 2 menos, que tamén é moi bo precio. Agora está se mantendo sobre 10, 12, pero bueno, agora dependerá un pouquiño tamén que o inverno está un pouquiño así acechando, como hoxe, para que haya recurso para vender na lonxa, que haya calidade, e os precios pouco a pouco agora tamén cara a novembro eu penso que van a ir subindo tamén. Precisamente coa vista posta xa en novembro, a Confraría da Guiñó reserva a zona de Sálvora e Sagres de cara ao inicio forte da campaña do crustáceo. E o percebe tamén, o que pasa é que o percebe agora estamos, por dicirlo así, non acabando o sitio, sino acabando de traballar nunha zona que xa levamos un tempo, que é a zona de aquí de Couso hacia Vilar. Agora vamos a deixar esta zona, seguramente, ao pé de abrirse a ameixa Babosa, e despois bajaremos de abrir Sálvora e Sagres como facemos agora prácticamente en outubro ou máis ben en noviembre.